Os datos confirman o que preveíamos, que a terceira onda tamén está afectando a Galicia. E iso obríganos a todos a afrontar a situación tal como é, coa máxima responsabilidade. A Xunta de Galicia endurece as restriccións en todo o territorio. O toque de queda será ás 10 da noite. A hostalería pechará ás 6 da tarde coas capacidades limitadas e o comercio terá que facelo ás 9:30 da noite. As reunións serán dun máximo de 4 persoas non conviventes tanto nos fogares como nos espazos públicos. Ademais, recoméndase que non se celebren despois das 6 da tarde. Todos os concellos estarán entre os dous niveis máis altos de protección. A recomendación básica para todo o mundo é que se faga o esencial, exclusivamente o esencial. É dicir, acudir ao médico, acudir aos colexios, acudir ao cuidado de maiores e menores, acudir aos comercios para a compra de necesidades e enseres indispensables e, por suposto, acudir con normalidade ao traballo, eso sí, facendo fincapé en que se recupere o máximo o teletraballo. Non se pode sustituir as reunións ou os encontros que se permiten na hostelería ata as 18 horas por reunións ou encontros de non convivintes nos domicilios a partir das 18 horas. Senón, o único que faremos será autoenganarnos. Isto de xeito xeralizado, pero en 60 concellos galegos as medidas serán máis restrictivas e estarán no nivel máximo de alerta, entre eles os da comarca de Barbanza, Noia, Porto do Son, Cuntis, Caldas, Ponte Cesures, Valga, Poio, Vila García, Vilanova e Ailla. Todos quedarán pechados de xeito individual, eliminándose as amendoas perimetrais vixentes. A medida tamén afecta as grandes cidades, polo que a mobilidade estará restringida en Pontevedra. Sabíamos que a terceira onda ia chegar. Sin dúbida, a interacción social vinculada ao Nadal era unha actividade de risco. A situación é mellor da que tiñamos na onda de novembro, pero a tendencia é peor da que tiñamos na onda de novembro. Ademais, nestes concellos do nivel máximo de alerta, a hostalería só poderá atender en terraza ata 6 da tarde e no servizo a domicilio e comida para levar. Sei que é duro pedirlle a calquera que peche o seu medio de vida, pero créanme, é inevitable. Se temos que elexir entre unha UCI colapsada e os bares e os restaurantes pechados, a nosa obriga moral, ética e política é intentar que as UCIs non se colapsen. As medidas entrarán en vigor na medianoite do venres e estarán vixentes en principio ata mediados de febreiro.